Conocedes de Redondela, sabedes que teño un negocio, pero non sabedes que teño un segundo traballo. Quero decir que eu traballo na parte de oncoloxía do Hospital Meixueiro e que sepades que Hospital, Rueda, sí, Oncoloxía Radioterapia, vale, e que sepades que Rueda cerrou o turno de noite para poñer os tratamentos de cáncer. Iso eu quero que sepades, e que non sale na televisión, ni na prensa, ni en ningún sitio. Iso para que sepades. E o que decían os compañeiros de facer as reclamacións, porque todo o que poñades en reclamacións vai adiante. E eu teño estado aquí na cola, e estuve esta mañán, e a xente comía a unha das compañeiras que está aí, a esa compañeira que lle berraba, e pobre non ten a culpa. E o que digo é poñer reclamacións. Eu fago reclamacións, pero a xente que estamos na cola falamos, pero salimos pola porta e non a poñemos. Nada máis, isto é o único que teño que decir.